Hay personas que me dicen que sí, que sus padres o su familia directa están bien, pero otros nos han dicho que, bueno, que ya han fallecido o simplemente están desaparecidos o no los encuentran. A comunidade venezolana é unha das máis numerosas en Galicia. Na zona de Celanova, na provincia de Ourense, por exemplo, hai unhas 800 familias procedentes do país caribeño. Levan horas intentando comunicarse cos seus familiares e amigos, polo que nos contan a maioría logrou facelo e non sempre con boas noticias. Ademais, a preocupación é maiúscula porque saben que se aveciñan semanas complicadas. Ola, boa tarde, estamos a venres 26 de xuño, benvidos ao Galicia Noticias. A Garda Civil investiga a morte dunha muller no concello lugués de Bóveda. Trátase dunha interna dun centro asistencial que presuntamente foi agredida por outra usuaria. A suposta agresión tivo lugar no interior da instalación. A falecida non tiña apenas mobilidade nin capacidade para comunicarse. Foi o persoal do centro quen alertou os equipos de emerxencias. Unha patrulla presentouse no lugar e identificou a sospeitosa do ataque. Os usuarios, os 114 ou 116 que están neste centro, pois moitos diles andan por o pueblo, outros físicamente non poden estar, están no centro, pero, bueno, nada, lamentar o sucedido, un tema que está xudicializado, deixar que traballe a xusticia e por parte do Concello, pois lamentar o sucedido e desexar que isto non volva a suceder. Hoxe en Santiago xulgan os dous sospeitosos de agredir brutalmente un home nun portal compostelán. Sucedeu en xuño de 2019 nunha rúa do Ensanche. Supostamente mallaron a vítima fortemente ata que caeu ao chan. Cando recuperou a consciencia, o agredido fuxiu e pediu axuda. Os presuntos autores do ataque enfrontanse apenas de ata 6 anos de prisión. Hacemos un llamamiento a todas aquellas personas que hayan sido víctimas de un robo de herramientas o maquinaria profesional en circunstancias similares para que se pongan en contacto con el puesto de la Guardia Civil de Ordes, donde podrán facilitar la documentación y la identificación y recuperar sus efectos. É o chamamento da Garda Civil tras desartellar a banda criminal que roubaba ferramentas de vehículos industriais e furgóns de reparto. Dous asaltos en Ordes levaron o equipo Roca de Santiago ata os asaltantes. Son os presuntos autores de máis de 50 roubos de material valorado en 90.000 euros. Hai 3 detidos e un investigado por estes feitos. E 4 mozos foron rescatados en Baiona cando quedaron a valga nunha táboa de pádel surf. No rescate foi clave a rápida actuación de 2 empregados do Monterreal Club de Iates de Baiona que se achegaron coa neumática onde estaban os mozos e conducíronos a Topeirao de Santa Marta. 3 rapaces e unha rapaza, según me contou, bueno, xa estaban un poquinho, tiña moito frío, estaban xa medio temblando, bueno, o que acercaron e embarcáronos e acercáronos aí ao puerto de Santa Marta, que é onde se embarcaron, que estaba ali a Guardia Civil e a Policía Local de Baiona. Continúan chegando imaxes da destrución dos 2 tremores en Venezuela e canda elas a cifras de falecidos, 235 agora mesmo, miles de feridos e a dor do pobo venezolano co que o mundo enteiro se está solidarizando. A comunidade venezolana é unha das máis numerosas en Galicia, polo que acontece no país caribeño se está vivindo con preocupación especial aquí, en comarcas como en Celanova, onde teñen moita presencia, Bea. Sí, estímase que nesta comarca de Celanova hai ao redor de 800 familias vinculadas con Venezuela, emigrantes, xente con doble nacionalidade, os retornados, familias que están a vivir momentos moi duros. A maior parte deles xa conseguiron localizar, contactar cos seus familiares ou amigos, pero ainda hai ao redor dunha dúcia que non os dá localizado ou mesmo quen xa recibiu a peor das noticias. Nestes intres están centrados en intentar asimilar o acontecido e axudar. Pero ellos, mi nieto, bien, claro, el primer día salieron corriendo, ahora pues están preparados, una mochilita con papeles, medicina. E a conversa que se repite hoxe por boa parte de Celanova. Gloria leva 10 anos aquí, pero a súa filla, ou igual que a súa sogra, seguen en Venezuela. Nos llama desesperada, que si la podíamos ayudar, que estaba muy nerviosa, que rezaba, pero claro, es una persona de 80 años que vive en un 6º piso. Y fue en una de las zonas que no estaba tan afectada. Ahí mismo quisimos comunicarnos con la familia que tenemos en Caracas, entre ella mi hija, tenemos primos, tíos, la comunicación no era buena. Hoxe respira máis tranquila, pero como ela foron moitos os que viviron momentos de anguria ata poder contactar cos seus.
Pero bueno, sí, lo logré a fin. ¿Y están todos bien, gracias a Dios, pasaron su susto porque bueno, lo sintieron mucho. Estas fotografías tomadas de mi casa, todo este edificio, toda esta parte se cayó, ese edificio ahora está vacío. La situación continúa por todo lo que está pasando. Edificios caídos, la gente en la calle, no hay ayudas en los hospitales, todos los sitios de ayuda están colapsados. Daisy é a presidenta da Asociación Canta Clara, que naceu como espazo de convivencia para a ampla comunidade de venezolanos que hai en Celanova. Estiman que son ao redor de 800 familias en toda a comarca. Hay personas que me dicen que sí, que sus padres o su familia directa están bien, pero otros nos han dicho que bueno, que ya han fallecido o simplemente están desaparecidos o no los encuentran. Intentando es tratar de centralizar, tratar de ayudarlos de alguna manera desde aquí. Nuestra asociación cuenta con psicólogos. Imposible dormir o apartar a ollada do teléfono pendentes de toda a información que chega de Venezuela. La gente está en un proceso de recogimiento, es complicado, hay que ponerse en la piel de cada uno de los que está viviendo en su propia piel la situación de familiares desaparecidos y que no tienen ningún tipo de noticia o que no se pueden comunicar. Gente que perdió todo, casa, familiares y bueno, desastre total. Suspenderon a festa latina prevista para esta fin de semana e agora centran os seus esforzos en apoiar e intentar axudar os afectados. Pois, por certo, acabamos de saber que unha familia de Marín, en Pontevedra, que estaba de viaxe en Venezuela cando sucederon os terremotos, está desaparecida. Confirmouno a alcaldesa dese concello e vostedes han ter máis información sobre este asunto nos vindeiros servizos informativos. Nos continuamos con máis historias neste Galicia Noticias. Xulgan en Santiago 2 homes que están acusados de darlle unha malleira a outro en plena rúa e deixalo malferido. Os feitos aconteceron en 2019 e a Fiscalía pide para ambos 6 anos de prisión. Os primeiros en declarar foron os 2 acusados de darlle unha malleira a outro home nun portal dun edificio da Rúa República Argentina, en Santiago de Compostela, na madrugada do 29 de xuño de 2019. O desencadeante destes feitos, que agora terá que determinar a xuíza, poderían estar nunha noite de festa nun piso da zona. Segundo un dos acusados, eles, xunto a un grupo de amigos, decidiron mercar droga que foron levarlle ao portal deste domicilio e que supostamente non pagaron. Y le quitamos la droga, no se le quiso pagar. Y ella fue a echarla no sé cómo se llama, creo que me pide ese tipo. Y bajaron, bueno, cerca del portal, no sé a dónde, que no bajé. Y bueno, no sé qué problema hubo, si se le pagaron o no, ellos subieron, nos contaron un tema. Y después, al rato bajamos. Foi aí cando se desencadeou a liorta entre varias persoas. A vítima intentou mediar, pero dixo que xa recibiu 2 golpes na cabeza cun bate metálico. Agresión que continuou no chan por parte do outro home ata quedar medio inconsciente, algo que ambos acusados negaron na sala. Entonces usted niega haber participado en ninguna agresión. En persona no lo vi en la vida. Cuando Ángel cae, dice que Ángel cae a consecuencia de un empujón en el pecho y que se golpea a la vez en la cabeza. ¿Usted de alguna manera golpeó a Ángel? No, yo nunca golpeó. ¿Usted cogió un palo y le golpeó en la cabeza? A vítima dixo que tras a malleira e cando recuperou a consciencia conseguiu fuxir ata a Praza Roxa, onde foi atendido por unha ambulancia que o levou ata o hospital, xa que precisou asistencia médica. Tamén declararon varias testemunhas, policías e mesmo forense. A Fiscalía pide para ambos procesados 6 anos de prisión por un delito de homicidio en grau de tentativa e unha indemnización de case 45.000 euros. En Vigo, axentes da Policía Nacional detiveron un home por tentativa de homicidio. Agrediu con arma branca a outro home no medio dunha pelexa en que varios participantes estaban utilizando cintos e botellas escachadas logo dun partido de fútbol entre eles. As patrullas chegaron ao centro de Vigo e no medio desa pelexa viron como un home fuxía e outro gravemente ferido no chan o sinalaba como autor da agresión. Os policías asistiron ao ferido, taponándolle a ferida para conter a hemorraxia, chegaron os servizos médicos e, paralelamente, outra dotación iniciaba a persecución do sospeitoso que minutos despois bloquearon cun vehículo policial e detérono. O home foi trasladado a dependencias policiais como presunto autor de tentativa de homicidio. Tras pasar a disposición judicial, quedou xa en liberdade cunha orde de afastamento da vítima. Consternación no concello lucense de Bóveda tras o falecemento dunha das usuarias do Centro de Atención para Persoas con Discapacidade. A vítima, de 60 anos, faleceu presuntamente a mans da súa compañeira de cuarto. A investigación está xa en mans da Xustiza.
O xulgado de instrucción de Monforte investiga o falecemento dunha das usuarias do Centro para Persoas de Discapacidade de Bóveda na provincia de Lugo. A vítima, de 60 anos e cunha gran discapacidade física, faleceu tras ser golpeada presuntamente pola súa compañeira de cuarto, unha moza de 19 anos que agora está internada nun centro de hospitalización de agudos. No lugar, a noticia sorprendeu, xa que moitos dos usuarios do centro son uns veciños máis. Os usuarios, os 114 ou 116 que están neste centro, pois moitos diles andan por o pueblo, outros físicamente non poden estar no centro, pero bueno, nada, lamentar o sucedido, un tema que está xudicializado, deixar que traballe a xusticia e por parte do Concello pois lamentar o sucedido e desexar que isto non volva a suceder. Un tema que, como di o alcalde, está en mans da xusticia. Por parte do centro afirman que teñen unha ocupación do 100% e que viven moitas situacións que non son fáciles de xestionar. Hai pequenas rencillas, non? Porque aí hai discapacitados físicos e hai outro tipo de persoas pois, que ao mellor pois, teñen algún tipo de enfermedade. O centro de xestión privada leva máis dunha década instalado en Bóveda e o ano pasado empezou a estar xestionado pola empresa valenciana Neural. Agora buscan restablecer a normalidade, algo que tamén é prioritario para os centos de usuarios todos galegos. Ahora mismo están cunha ampliación potente, unha ampliación grande que están a punto de abrir. É certo que hai todos os residentes que hai aí son todos da comunidade autónoma, creo que de Bóveda non hai ningún, e do entorno Bóveda dos concellos limítrofes tampouco, e bueno, xente que con moitas necesidades que gracias a estes centros e a estas empresas privadas pois están dando os cuidados que precisan. Falta por ver agora as decisións do xulgado e as conclusións da investigación. Mentras tanto, os traballadores do centro buscan retomar o día a día. Un incendio calcinou completamente un vehículo municipal na escola Obradoiro de Cambados. Trátase do coche que utilizan habitualmente os traballadores deste centro e que xa sufrira esta mesma semana varios actos vandálicos. Contámoslles que pensa a Garda Civil de todo isto nos minutos aquí mesmo no Galicia Noticias. Está barajando esa posibilidade que foi intencionado porque bueno, o coche estuvo aquí, ayer non se estuvo usando. A Garda Civil desartellou unha banda criminal que cometeu máis de 50 roubos en furgonetas. As vítimas dos atracadores eran traballadores autónomas das comarcas da Coruña e máis de Santiago, Alejandro. Sí, pois esta operación denominada como Furgoline permitiu esclarecer polo momento 52 roubos con forza e tamén recuperar material roubado por un valor de 90.000 euros. Polo momento hai 3 persoas detidas, unha delas xa ingresou en prisión e ademais disto hai unha cuarta persoa investigada por estes feitos. Unha operación que se desenvolveu en varias fases, a primeira delas aquí en Ordes. Os axentes pillaron na hallada a varios deses detidos despois de cometer 2 roubos. A segunda fase, na cidade da Coruña, ali os axentes rexistraron varios inmobles, nun deles atoparon unha habitación oculta que servía como almacén para todo ese material roubado. Ademais tamén nunha desas vivendas atoparon varias cantidades de droga, polo que unha das hipóteses que se baralla agora mesmo é que ese material roubado serviría como moeda de cambio para despois obter sustancias estupefacientes. Agora a Garda Civil pide a colaboración cidadá para identificar toda esa ferramenta roubada e así que poida ser devolta aos seus lexítimos donos. Hacemos un llamamiento a todas aquellas personas que hayan sido víctimas de un robo de herramientas o maquinaria profesional en circunstancias similares para que se pongan en contacto con el puesto de la Guardia Civil de Ordes, donde podrán facilitar la documentación y la identificación y recuperar sus efectos. Estas outras imaxes son dun operativo distinto da Garda Civil que fixo caer unha rede especializada nos roubos en aeroportos. Nas imaxes vese como os ladróns rouban distintos obxectos das tendas do aeródromo. Actuaban en varias cidades europeas, entre elas Santiago. O operativo saldouse con 11 persoas detidas. Foi unha operación desenvolvida principalmente na comarca compostelá con rexistros en Teo e Padrón. O grupo criminal tiña a súa sede na Coruña con ramificacións en Lituania e Rumanía. Na Barbanza están fartos de roubos en casas e coches. Son furtos de pequena escala que teñen sempre a mesma xente detrás. De feito, no último da Pobra, os afectados non tardaron en recuperar o que lles levaran. Roubaron 4 bicis que había aí, 2 desbrozadoras, unha máquina motosserra, unha circular, caixa de ferramenta. Bueno, fixeron os destrozos. Entraronlle no albollo que teñen ao pé da casa e ramplaron co que puideron. Por exemplo, este é o candado de biciboa que tiña, que, como podes ver, tuveron tempo a rompelo.
como desfixaron un cento de cousas aí dentro. Levaron ao que lle dou tempo, senón levarían todo. Certo que así como yo levaron, tampouco tardaron en recuperalo. A bici máis cara, a de meu irmán andaba nela, o de quen a roubou, e a quitaron os municipales, por base de amigos. Me preguntei a ver a queñas poderían ir vender, e bueno, encontrei un par deles que me chamaron para ir a recuperar. É un pueblo moi pequeno, tamén hai xente que anda a coller ameixas. Sempre son os mesmos, furtivos da ameixa e furtivos do alleo, que aproveitan cando venden polas portas para facer un 2 por 1. Xente do pueblo, xa teñen unha edad, xa non son rapaciños pequenos, e toda a vida anduveron máis ou menos así, bueno, a furtivear e todo eso, veñen polas portas, e se aproveitan. Aproveitan cada oportunidade. Neste chalé, segunda residencia dunha familia de Santiago, levaron unha hidrolimpadora que os donos esquecerán na horta cando foron preparar a casa para o verán. O que lle parece, sí. Unha amiga deixou o coche diante da miña casa e dali a unha hora e pico, pois quixose marchar e resulta que ventanilla rota, faltándolle gafas de sol, non sei que, o que tiña dentro de utilidade. Os mesmos ou outros fixeron algo parecido en Boiro na noite de San Xoán. Estragaron 6 coches que estaban no aparcadoiro da Espiñeira. Un lugar apartado, solo, evidentemente, pois se se quere facer daño, bueno, é un lugar propicio porque ninguén non vai haber moitos testigos. Está ela, unha cadela que vive no aparcadoiro, e as cámaras de videovigilancia do polígono industrial que a Garda Civil está a revisar para identificar posibles movementos sospeitosos. Con todo, fontes policiais descartan alarma social e aseguran que o número de delitos baixou no que vai de ano. Un incendio calcinou completamente un vehículo municipal na Escola Obradoiro de Cambados. Trátase do coche que utilizan habitualmente os traballadores deste centro e que xa sufrira esta semana varios actos vandálicos. A Garda Civil mantén aberta unha investigación, pero todo parece indicar que se trata dun acto intencionado. Pasaba das 11 da noite cando a chamada dun particular alertaba dun incendio nas instalacións da Escola Obradoiro de Cambados. Nun primeiro momento a confusión levou a pensar que era a nave a que estaba ardendo, pero cando chegou a primeira dotación do servizo de emerxencias atoparon que o que ardía era un vehículo municipal. Alguén daqui do entorno, algún veciño, pois veu que había unhas lapas inmensas e entonces rapidamente chamaron emergencias, se personaron aquí emergencias e o equipo de bomberos tamén. Recibimos el aviso a las 11:04 de la noche de que estaba ardiendo el Obradoiro. Entonces la primera dotación llegó a las 9 y ya se procedió a la extinción del vehículo, luego con agua y luego se vertió espumógeno para hacer el control de líquidos. Foi precisa a intervención de 3 dotacións do Servizo de Emerxencias e tamén acudiron os bombeiros do Salnés para apagar o lume. Pero este non é o primeiro incidente que sofre esta nave nos últimos días, polo que se sospeita que se trata dun incendio intencionado. Todo apunta que foi intencionado porque é o terceiro incidente esta semana aquí nesta Escola Obradoiro. O fin de semana pasado presentamos denuncia o luns pola mañá, accederon forzando a porta de entrada, esa porta que se ve aí atrás, e causaron danos materiais no interior, co único afán de facer dano, porque realmente non roubaron nada de valor. E despois, na noite de San Xoán, detectámoslo onte pola mañá, este mesmo vehículo que estemos aquí hoxe calcinado, causaron con pedras de grandes dimensións daños por todos os cristais e tamén abolladuras, e a mesma noite pasada pois incendiouse o vehículo, non? Hai aberta unha investigación por parte da Garda Civil, pero a principal sospeita apunta que a intención era de facer dano. A persona que fixo estes danos máis os incidentes dos días pasados o fixo con toda a mala fe, con toda a mala intención e con un único ánimo que era o de facer daño, causar destrozos. É un acto pois de vinganza, de facer dano. E mentres tanto, a actividade na Escola Obradoiro continuaba esta xornada con normalidade mentre se trata de dar co autor ou autores destes actos vandálicos. Onte contámosles neste mesmo informativo que un coche levaba abandonado casi un mes na estrada provincial que une Porto Mouro con Santiago. Pois ben, horas despois da emisión da noticia, contra medianoite, alguén lle prendeu lume. Nestes momentos o coche continúa no mesmo lugar, pero completamente calcinado. Volvemos á mesma curva, á mesma estrada. En cuestión de horas, o coche onte abandonado é hoxe un coche calcinado. Algo que no Concello do Val do Dubra, onde estes xoves nos informaban de que non tiñan competencias para a súa retirada, non deixa de sorprender. Pois é curioso, está claro que sorprendente, non contábamos con que ao sair a noticia pois se manifestase un incendio con esa rapidez,
pero bueno, descoñecemos as causas, sí que entendemos que é un incendio que é intencionado e provocado precisamente porque o día de onte non reunía as condicións para que o vehículo se incendiase por sí mesmo, entón pois non temos hipótesis, pero sí que canto menos é curioso e chamativo. Chama a atención tamén, e non pouco, en Portomouro. Algúns mesmo se enteraron por nós. Non sabía, se agora non te sei agora como comentades vos, porque non... Eu vivo aquí cerca, pero... Non sabía nada. Non sei se o coche, se que matricula tiña, se estaba matriculado, se non estaba, se o quemaron a propósito, pero sí que non o sei. Pero a propósito eu imagino que sí, se non nas circunstancias en que está o coche. Queimado. Xa levaba ali un mes só. Mas non queimaron. Pois, efectivamente, investigase agora que foi o que puido pasar e, novamente, quen ten que facerse cargo da súa retirada. Hoxe a día de hoxe o vehículo xa é un residuo, ainda que non pasase o mes desde o abandono, pero despois do incendio ocasionado xa se pode tratar como tal. O responsable, a persoa responsable segue sendo o titular do vehículo, dun xeito ou doutro, ten que facerse cargo del, e non podemos facer hipótesis, para iso está a Garda Civil, que tamén onte se personou tamén no incendio e terá que levar a cabo as investigacións oportunas. A alerta do incendio deuna o 112 pasada a medianoite. Os equipos de emerxencia se extinguírono en cuestión de media hora. O día era húmido e iso axudou a que o lume non se propagase. E con isto se atoparon os condutores da A6 ao seu paso polo polígono do Ceao en Lugo esta mañá. Un camión ardendo que provocou máis dun quilómetro de retencións. Ninguén quedou ferido, iso sí. O vehículo pesado sufriu unha avaría e incendiouse, polo que se precisou a intervención de 2 camións dos bombeiros de Lugo para realizaren os labores de extinción. E na área da Coruña rexistráronse esta mañá en pouco máis dunha hora 3 atropelos a xabarís que complicaron a circulación, sobre todo Relles na autoestrada AP9. Sí, a maior complicación rexistrouse no quilómetro 2 desta autoestrada AP9 nas inmediacións da peaxe de Guísamo. Contra as 8:20 da mañá, un turismo que circulaba en sentido entrada a Coruña atropelou un xabaril. Intres despois, un segundo automóvil non puido esquivar o coche accidentado e acabou batendo contra el por detrás. Por mor do impacto, un total de 5 persoas tiveron que ser trasladadas ao hospital. Os outros 2 atropelos a porcos bravos tiveron lugar, un deles en Guísamo, preto do polígono industrial de Bergondo e o outro en Oleiros. Todo apunta a que un dos xabarís se meteu por este oco e foi dar a autoestrada AP9, concretamente o quilómetro 2 na parroquia de Guísamo, en Bergondo, e un vehículo que circulaba en sentido entrada a Coruña atropelouno. O impacto saldouse só con danos materiais, porén, intres despois, o particular que dera aviso ao 112 volveu chamar para alertar de que un segundo turismo colidira contra o primeiro e de que había varios feridos. Finalmente foron 5 as persoas que tiveron que ser trasladadas a un centro hospitalario para recibir asistencia médica. Unha hora antes, ás 6:30 da mañá, producíase outro atropelo a un porco bravo nesta estrada de Guísamo, a AC 164, preto do polígono industrial de Bergondo, e aínda houbo un terceiro atropelo a outro xabaril, desta volta na estrada AC 173 que une as parroquias de Perillo e Mera, en Oleiros. 3 accidentes que dan conta de que a presenza de xabarís nas estradas galegas é un problema que vai a máis. Por iso, ante unha situación similar, os expertos recomendan manter a calma. Bajar la velocidad, frenar, mirar por el espejo, que no venga un coche detrás muy cerca, arrimarnos a la línea de la derecha. Si es que conseguimos anticiparnos, ¿no? Porque lo vemos a lo lejos. Si vemos que el impacto es inminente, porque ya lo tenemos ahí, lo primero, no pegar volantazo. Tenemos que frenar muy fuerte y tenemos que chocar con él. Es lo único que podemos hacer. Si tenemos la suficiente calma, antes de chocar con él, cuando vemos que el impacto es inminente, podemos hacer 2 actuaciones. Una, si conseguimos darle con un poquito de ángulo, mucho mejor que si el choque es frontal. Y la segunda es que si conseguimos tener la suficiente sangre fría para, justo antes de impactar, levantar un poquito la presión del pie del freno, con esto vamos a conseguir elevar el morro, sí, y golpearlo más de frente, incluso podemos conseguir que nos pase por abajo. Soen ser animais de 100 ou 150 kilos e os danos que deixan os coches son abondosos, pero quen se fai cargo deles? Las 12 horas anteriores hubo una batida, pues se hace cargo el coto de caza.
también si es una vía como una autopista o una autovía donde tiene que estar vallada y vemos que el jabalí, que la autopista pues ahí está rota la valla y que se ha introducido por ahí, pues se haría cargo los que gestionan la vía. Si vemos que el jabalí entró pues por una vía de acceso, pues ahí no hai nada que reclamar. Nos 3 accidentes que tiveron lugar en pouco máis dunha hora non houbo feridos de gravidade. Atención a isto, a Coruña queda hoxe sen trens durante os vindeiros 15 días. As obras da Intermodal obrigan a deixar a cidade sen conexión ferroviaria ata o vindeiro 11 de xullo. Renfe vai ofrecer un servizo de bus para os viaxeiros que se collerán na propia estación temporal. En Vilar de Bos levan 9 días en agua potable pola contaminación que sufriron os mananciais dos que se fornece a rede de abastecemento. As treboadas dos últimos días arrastraron a cinza dos incendios do ano pasado, deixando os veciños en agua potable. Pola contra, en Riós, esta pasada noite foi a primeira sen restriccións en varios días. Colocaron unha nova bomba de auga no depósito para garantir a suministración a todos os veciños. Con todo, pídenlle prudencia á veciñanza, máis un uso responsable da auga. E a festa do Mexillón e do Berberecho de Vilanova foi declarada de interese turístico nacional. O Ministerio de Industria e Turismo deu o visto e prace o recoñecemento desta festa arousá como das máis importantes do Estado, un selo que premia a traxectoria e importancia desta cita con anos de historia ás súas costas. É a primeira vez na historia que a localidade acada este recoñecemento e xa nos consta que dende Vilanova van intentar que a recoñezan internacionalmente. E por outro lado, Friol acolle as terceiras Olimpíadas Rurais que combinan tradición, deporte e festa. A localidade lucense reúne na Praza Antón Cebreiro 400 participantes nesta cita na que compiten 20 equipos de toda Galicia. Enfróntanse en 16 probas de xogos populares como a cucaña, a billarda, o lanzamento de lastra, as carreiras de sacos, a carretilla ou o tiro con corda. E ultímanse os preparativos no peirao de Transatlánticos en Vigo porque arranca a segunda edición do Galicia Fest. Durante días, preto de 300 persoas traballan na organización para que a partir das 4 da tarde comece a soar a música. No cartel, propostas como Maryland, Chabela ou Coti. Xa mañá sábado estarán Vera Fauna, Freddy Leis, Taburete ou Lori Meyers, entre outros. A zona de pulseración está establecida na contorna da escultura do Nadador, tanto hoxe como a mañá a partir da 1 da tarde. A zona de entrada do festival vai ser pola estación marítima. Hai alarma entre os farmacéuticos da Coruña, todo por culpa dun ladrón que leva meses roubando casa diario nas boticas de toda a cidade. Trátase dun home cunha cruz tatuada no pescozo. Os afectados xa presentaron numerosas denuncias e piden que se reforce a vixilancia para evitar novos furtos e deixar de vivir en tensión. Lo que sea, lo que tenga acceso, entra lo que tenga acceso. Pues si tiene acceso a esa crema, si tiene un bastón, creo que el otro día en una farmacia cogió un bastón, o sea, ahí lo que hace es roba, se va a la siguiente farmacia, deja los artículos fuera, entra y se lleva más. O sea, esto es, supongo que luego pues los venderá, claro, en algún mercadillo o lo que sea. Rescatados en Baiona cando quedaron a valga nunha táboa de pádel surf. No rescate foi clave a rápida actuación de 2 empregados do Monterreal Club de Iates de Baiona que se achegaron coa neumática onde estaban os mozos e os conduciron ata o peirao de Santa Marta. Neste peirao de Baiona, en Santa Marta, rematou a odisea dos 4 mozos que subidos a unha mesma táboa de pádel surf navegaban pola enseada da localidade cando por causas que se descoñecen quedou a valga. Saíran con outro grupo de amigos, outros 3 que sí chegaron a Porto. Digo que sí, que salieron 2, 3, me parece que 3 personas sí regresaron a terra, pero os outros quedaron no mar, non foron capaces. Que idades tiñan? Eran menores? A alerta saltou no Monterreal Club de Iates cunha chamada dun veciño que presenciou os mozos a valga, entre eles unha rapaza. Sobre as 9:15 aproximadamente da tarde, o contramestre do club, Paulino, recibí unha chamada dunha persona de Baiona, un veciño de Baiona, que estaba vendo que había unhas tablas de pádel surf, unha en concreto, que estaba intentando acercarse aquí á terra, pero que non era capaz. Entonces o contramestre colleu a un compañeiro de traballo, un mariñeiro, que se chama Víctor,
colleron unha neumática nosa das que utilizamos habitualmente para regatas, acercáronse hasta xunto deles. Media, 10 menos algo, sí. Chegaron aí nunha zodia e só mirei iso, que estaban... Por que lle chamou a atención? Estaba vostede na No, casa? porque había moito coche de policía aí e tal, os municipales e a Guardia Civil. Entón foi cando me fijei niso. Os mozos estaban asustados e aterecidos de frío. 3 rapaces e unha rapaza, según me contou, xa estaban un poquinho, tiña moito frío, estaban xa medio temblando, que acercaron e embarcáronos e acercáronos aí ao puerto de Santa Marta, que é onde se embarcaron, que estaba ali a Guardia Civil e a Policía Local de Bayona. Vin que entraba a patrulla Guardia Civil e unha ambulancia aí onde está a lonxa, na zona esa de aí onde está a lonxa. Estiveron aí un ratiño e despois marcharon hacia a zona de Puerto de a praia de Santa Marta. Desde Monterreal lembran a importancia de ser precavidos no mar porque as condicións da auga e do vento poden cambiar en calquera intre. As farmacias da cidade da Coruña piden que se lle poña unha orde de afastamento a un ladrón que leva máis dun ano e medio roubando case a diario en boticas de toda a cidade. Tras presentar moitas denuncias e reclamacións, de momento xa lograron que a Policía Nacional lles dé a prioridade cando van comunicar os furtos á comisaría. Aparece roubando ou tratando de roubar en prácticamente todas as cámaras de seguridade das farmacias da cidade da Coruña. Xerardo leva máis dun ano roubando case a diario nas boticas. Eso, entra lo que tenga acceso. Pues si tiene acceso a esa crema, si tiene un bastón, creo que el otro día en una farmacia cogió un bastón, colonias, gafas, le da igual. Ahí lo que hace es roba, se va a la siguiente farmacia, deja los artículos fuera, entra y se lleva más. Esto es, supongo que luego pues los venderá. Claro, en algún mercadillo. Xerardo, que ten unha tatuaxe dunha cruz no pescozo, adoita coller os produtos que están máis preto da porta das farmacias, pero a realidade é que lle vale todo. Os boticarios van contándose en tempo real cada día en grupos de teléfonos e tamén nunha aplicación móvil o que rouba este ladrón e tamén por onde se move. Está perfectamente identificado dentro de nuestra red interna de Farmahelp. Nos vamos avisando de Gerardo se acerca, se aproxima, sale, dirección no sé cuánto. Entonces estamos pues jugando pues también un poco a policías. Tras moitos meses de denuncias, os profesionais das farmacias da Coruña lograron que se lles axilicen os trámites cando van notificar un furto deste home. A idea é que a acumulación de pequenos roubos faga posible que o deteñan. Tamén solicitan unha orde de afastamento, que Xerardo non se poida chegar ás boticas coruñesas. Al principio parecía como tranquilo, pero ahora cada vez es un poco más, no agresivo, pero bueno, sí está un poco más alterado, ¿vale? Entonces esto pues nos genera una inseguridad tremenda a la hora de trabajar. Porque O chamado verme soldado está causando perdas millonarias no sector leiteiro, segundo denuncian produtores das provincias de Lugo e da Coruña. A praga obrigou a plantar de novo miles de hectáreas de millo, polo que os gandeiros reclaman que se tomen medidas de urxencia. Devoran as follas do millo ata acabar coa planta enteira en cuestión de días. Son os vermes soldado unhas eirugas que están a provocar perdas millonarias entre os produtores de leite. Segundo denuncian dende a Agromuralla, nas últimas semanas a praga acabou con milleiros de hectáreas de cultivo que houbo que sementar de novo. O verme soldado adelantou o seu ciclo e o millo todavía non estaba desarrollado. Como podes observar nesta finca en concreto por detrás, pois ves que replantamos, que hai millo moito máis xoven, e o resto, as calvas todos que rodean a finca e tal, pois foi dun ataque de verme soldado. Nesta finca, hacia o interior, quedou todavía millo, pero houve fincas en concreto que as comeu enteiras. Entonces, pois houve que utilizar herbicidas, volver a resembrar, e, bueno, agora que a seca que había, pois o millo que resembraches todavía non crece. Cando sembramos o millo xa botamos un insecticida para o verme de precaución, pero despois eso non foi suficiente, e despois tivemos
dúas persoas que están controlando todas as semanas a 2 a 3 veces andando todas as fincas e tuvemos que volver a entrar en 100 hectáreas outra vez. Algúnas hasta 3 veces tuvemos que botar insecticida. Ante a devastación causada por esta praga, dende o sector leiteiro reclaman que se tomen medidas efectivas. Piden que, de forma excepcional e con carácter de urxencia, a legislación europea permita realizar tratamentos fitosanitarios con drons nas plantacións afectadas polo verme soldado. Se ten un desarrollo xa grande o millo que non se pode entrar con tractores, pois que o dron poida actuar. Pero iso é complicado, porque parece ser que a administración non está capacitada para autorizar iso, nin desde o Ministerio, tería que vir de Bruselas, é dicir, serían 3 campañas ou por aí para poder atender. Nosotros habilitamos un tractor con sulfatador, a GPS, toda a historia para pesar o menos posible, pero a verdade é que destrozas bastante. O ideal sería con dron. Sospeitase que foron as altas temperaturas das últimas semanas as que provocaron a chegada desta praga. Nos rematamos, para a Información a Galega continúa co Telexornal. Que pasen moi boa fin de semana e nos volvemos vernos o luns que ven un poquinho antes das 2.